Bueno, bos días a todos e todas aos espectadores nun día moi especial, o Día Mundial da Radio. Hoxe estamos aquí con Leo, un tremendo cantante e exprofesor do noso centro, e es terra de Turonio. Bueno, bos días, Leo, como te atopas? Moi ben, maravilloso, estou tendo unha viaxe no tempo dun ano. Estás ilusionado polo reencontro co instituto? Moito, a verdade é que sodes unha xente moi guai, non é, bueno, xa lo dixen moitas veces o ano pasado, entón isto tampouco sona a pelota, non? É así, bueno, voto vos de menos, a verdade que sí. Bueno, Leo, pois todos estamos deseando escoitarte outra vez cantar ao final da entrevista. Bueno, pois... non sei por qué, pero bueno, la voz. Truxeche algún instrumento? Truxen dous. Explícanos cales son. Pois mira, ven moito a conto, porque os dous son fillos, de algunha forma, de instrumentos portugueses, non? E quero aproveitar aí para conectar aí, non? A mí gustame moito todo o que é pequeno, non? Todo o que se pode reducir, o que se pode transportar, o que se pode levar con un ou con unha, non? Entón, houve un momento que me dediquei, bueno, eu no Facebook teño de profesión jíbaro, non? Reductor de cabezas e de cousas. Entonces, que é o que me dedico nos institutos tamén. Pero na música tamén un pouco, non? Gústame xogar a facelo todo máis pequeno, non? Máis transportable. Entonces aí pasei da guitarra, primeiro gustame máis a tímbrica que teñan guitarras máis pequenas, guitarras que normalmente pois se lle venden aos rapaces que están aprendendo a tocar, non? Aí descubrín as requintas, non? Que son guitarras máis pequenas, hoxe en día chamanlles guitaleles a moitas delas. E descubrín o cavaquiño, que é un instrumento portugués maravilloso, do que ademais depois investigando, pois souben que é o pai de todos os instrumentos, os cordófonos pequenos de 4 cordas que hai polo mundo adiante. Xa estamos falando do ultra conocido ukelele hoxe en día, non? Que todo o mundo anda co ukelele, pois é fillo do cavaquiño. O cavaquiño foi para Brasil, en Brasil fixeron outro cavaquiño un pouco máis grande, e dai pasou ás illas do Pacífico, non? Donde en Hawái, por exemplo, ti podes falar portugués que o fala máis xente que o hawaiano. É dicir, hai unha illa onde se fala un crioulo do portugués, e podes entender, podes ir a Hawái e falar con máis xente que se falases hawaiano, por exemplo. Pois mírase que os instrumentos de corda son os que máis te gustan e dos que máis controlas. A parte de esos, tes algún instrumento así que... Sí, agora como me metín a homebanda ou a monobanda, non? Que fajo tocar todo eu, non? Entonces tamén casi o paso mellor tocando, porque toco a batería cun pé, non? O toco o bombo co talón, coa punteira toco a pandereta, que a pandereta galega é un dos instrumentos máis alucinantes que se inventaron tamén, porque é todo, non? Ti con unha pandereta podes facer bombo, caixa e charles, non? É dicir, tes unha batería, non unha pandereta. E o charles tamén, non? Dándolle co pé ao mesmo tempo que o bombo. E agora o que máis me divirte é iso, estou probando tamén coa armónica, non? Para que haxe un elemento de vento tamén coa turruta, non? Este que tamén podes facer así como se fora unha trompeta. Realmente ajustame todo. A mí eu non son propiamente músico, eu uso a música, non? Para dicir o que me interesa dicir, non? Son máis escritor que músico. Entonces, pero divírteme moito ir botando man de todos os instrumentos que poida para darlle unha base ás miñas letras, non? Quero dicir. Podías tocarnos algunha canción? Sí, claro. Agora xa. Cando queiras. Teño que desenfundar. Ando a procurar unha ollada súa que me confirme a fe que teño nela, e avanzo a cegas coa maior firmeza, non tan rebelión xusta que interna. Ando a procurar unha ollada súa que me confirme a fe que teño nela, e avanzo a cegas coa maior firmeza, non tan rebelión xusta que interna. Nunha urxente exigencia de certezas para este corazón rebelde zapatista, obrigado a loitar polo evidente, cunha serea furia antiga e sabia. Que teu amor que resisto co reprime, condena por compaña como antes, ou eu sou regardado de nostalgia, deixarei invadir de sangue maya para que retorne a súa propia terra, ou consiga vivir outras mil vidas en loita contra o mundo se é preciso, tremando e o pescoce desviando a historia do seu curso, xunto as mesmas víctimas de sempre, de sempre.
confirme a fe que teño nela. E avanzo a cegas coa maior firmeza, noutra rebelión xusta que interna. Ando a procura dunha ollada súa que me confirme a fe que teño nela. E avanzo a cegas coa maior firmeza, noutra rebelión xusta que interna. Contra o mundo! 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 En loita contra o mundo se é preciso. Contra o mundo, contra o mundo, contra o mundo, contra o mundo, contra ese mundo infame. Luis Pereiro, poeta donde drama aquí presente, xunto coas mesmas víctimas de sempre, cremando o pescozo desviando a historia do seu luxo, xunto coas mesmas víctimas de sempre, lotamos do tempo do ser. Ando a procura dunha ollada súa que me confirme a fe que teño nela. Avanzo a cegas coa maior firmeza, noutra rebelión xusta que interna. Ando a procura dunha ollada súa que me confirme a fe que teño nela. E avanzo a cegas coa maior firmeza, noutra rebelión xusta que interna. Cando queiras, podes comenzar. Moi ben. Negro nacín no fosco sul, son un tribeño do Vietnam. Estudo leises en París, chamome cholo peruán, jalejos son da beira-mar. Apaño golpes no subway, besollos de sonapan. En Leises non quero vivir, en Lima fartome de fame, o medo abafa meu fojar. En todas partes na primavera as árvores enchense de cor. Non embarjante endexa máis enche de flores o meu cor. Negra nacín no fosco sur, unha tribeña do Vietnam. Estudo leises en París, chamome chola perúa, alejazón da beira-mar. Plantarei fogo a Jacksonville, os invasores morrerán. As barricadas son o meu, en Lima fálame a mañán, en Santiago hei de cantar. En todas partes, na primavera as aves enchense de cor. Nun embarjante endexa máis enche de flores o meu cor. En todas partes, na primavera as aves enchense de cor. Haberá un día que o tempo non encha de flores o meu cor. Polo visto, temos algún fenómeno por aquí en Galiza. Sí. No, pois, vendo que tes aí un disco repleto de cancións impresionantes, contanos algunha anécdota así que tiveses con algún concerto, algo polo estilo. Labrejos, con Labrejos o disco este libremente, mi maz, que aparte foi ao revés, non? En vez de gravalo primeiro e despois tocalo, non? Nós fixemos ao revés, a nosa intención era, bueno, tocar en público, o que saíra, non? Incluso ao principio non ensaiábamos, non? Improvisábamos, simplemente dicía, vamos tocar esta, tocábamosla como salise.
Tamén outra cosa que facía o García, o rapeiro, era moi guai. Levaba mogollón de recortes de xornais, servilletas, cadernos onde tiña apuntadas cousas, o que fora. Entonces, a última canción que facíamos era sempre improvisando, non? Facía unha música e ele iba collendo o que tiña por ali, rapeando o que topase por diante, non? Entón, ao revés, 10 anos despois, bueno, decidimos finiquitar o proxecto. De feito, facemos o concerto de despedida este 1 de abril en Santiago, na Sala Malatesta. Esta fin de semana tocamos no Festival da Candeloria en Lugo e son os 2 últimos concertos da banda, porque a nosa filosofía era esa, non? Primeiro rular, a música en directo, que é o que nos interesa, e, bueno, depois gravar para que quedase algo aí, non? E anécdotas moitas, o sea, mi má, é que nunca sabíamos como iba a acabar, sabes, que dicir, nin o concerto, nin a noite, nin nada. Era todo... Claro, o que nos gustaba era iso, que fose todo imprevisible, non? Hoxe estiven lendo cos alumnos o Cumpremortes, non? Que é un conto de Cando peta na porta pola noite, Xavier Pedo Campo, acabámoslo xusto hoxe, non? E pareceme un conto fundamental, porque é un tipo que lle manda unha felicitación polo día en que vai morrer, non? E entón desespérase, despois cambia de sitio, e o único que fai é disfrutar da vida, non? Dicir, sendo consciente de que vas a morrer, pois o que faz é convertir a vida nunha maravilla imprevisible, non? E que esa é unha aventura, non? Por iso dos contos que máis me gusta e a actitud que teño diante da vida. Que che gusta máis, a vida como cantante ou como profesor? Pois eu non lle miro ninguna diferenza. Solo se pelean un pouco cando teño que tocar ás 11 da noite un xoves en Coristanco e entrar a dar clase en Gondomar ás 9 da mañán o viernes. É a única vez que hai algún conflito. Pois, Sí. bueno, pois, donde te sintes máis importante? Tipo, ao cantar en Galiza, onde te sentiste con máis público? Pois sí que aí teño moito cariño, por exemplo, a un sitio daqui, do Baixo Miño, que queda moi preto de Gondomar, que é Tomiño, e dentro de Tomiño Joián, non? Joián sempre dixo que para min foi o meu bautiseiro, non? De lume, porque eu tiña amigos dali de Joián, compartía piso con varios indios dali en Santiago. Que peligro. Sí, a verdade é que eran totais. Son totais, ainda viven todos e, bueno, decir, siguen sendo igual de talambainas, a pesar de por onde nos levou a vida e tal, non? E nada, leváronme pa ali, había un festival que era a Fiasta, que se facía na Fortaleza de Joián, un sitio moi bonito. Un ano, non? Era bianual, non? Só se facía unha vez cada 2 anos. Eu rulei por ali unha cinta, empezaron a copiar unha cinta uns para outros, dali a 2 anos sabían todas as cancións, non? Entonces toquei tarde ás 3 da mañán ou así unha cosa, o sea, dos últimos do festival, de repente vi unha avalancha de xente da acampada, non? Solo para cantar as cancións, non? E non daba crédito, se decía, e isto onde sale, non? Por iso que para min jardolle moito cariño aí a Joián, pero bueno, en moitos outros sitios me tratado moi ben tamén. Chantada, un sitio que periódicamente tamén me chaman para tocar, xente distinta e, bueno, un pouco por todo o país. Temos llevado tamén moito cariño a Bretoña, un sitio que tocamos unha vez para moi pouca xente, non? Un día das letras galegas, pero estaba ali xente de toda a provincia, de Lugo. Entón, automáticamente empezamos a tocar mogollón por Lugo, solo por tocar por 50 personas, non? E a primeira vez cando empecé a tocar máis, pois que non hai concerto pequeno. Eu empecé a tocar en festivais no Brán, antes non tocaba en festivais, era só en bares e tal. E empecé a tocar en festivais no Brán gracias a un concerto en Pontareas donde só 2 persoas me estaban mirando. Pero eran dun festival, chamaronme pa aí, e a partir de aí miráronme outros festivais e enchínme de tocar no Brán. Se ese día chego a suspender o concerto porque só había 2 persoas, sería moi distinto todo. Como músico, cal é o teu grupo ou cantante de rock favorito? Buf, aí teño mogollón. Non sei, hai decir, sempre teño aí a Iggy Pop, no, eu son de Galicia tamén me gustan moitos, non? Pero de Galicia máis os cantautores, Eu por sempre teño de referente aquí en Galicia máis a Mini Emero, sabes, de Fuxan os ventos, ou a Suso Bahamonde, non? Que non, bueno, sei que me gusta moita xente que fai cousas agora, non? Como o Heavy, non? O Heavy ten moitos, é un rapeiro, bueno, xa, ni sequera rapeiro, xa vai máis alá, non? Seguramente
é un dos antecedentes do trap, non? Pero non aquí, senón en todas partes, o sea, leva anos facendo iso. Ora, con Malandrómeda, tamén con Fluzo, non? Ten varios proxectos e o heavy é unha pasada, decir, o heavy encanta, pero tampouco un cantante de rock, sabes? Cantantes de rock, pois non sei, os heredeiros gustarme moito naquelas. Eu que quería facer era ser os heredeiros con mensaxe, non? Ese era o truco do principio. Eu quería ser os heredeiros eu solo, sabes? Como quería Billy Bragg ser os Clash, non? Billy Bragg decía que él era un cantautor que me encanta tamén e decía que cando empezou él quería ser os Clash, non? El solo, non? Bueno, evidentemente é imposible. Pero dai esa era a motivación, non? Pretender facer rock solo cunha guitarra, non? Eléctrica e coa voz, non? Entón, falando de grupos, te inspiraste en alguna canción, en algún grupo? Dis a hora de... Si me inspiro a hora de... Sí, de componer... de influencers, tal, sí. Eu escoito moitísimo blues do Delta, por exemplo. A miña música favorita, seguramente, hoxe en día, é o blues do Delta, por un lado, non? Que facían os negros, non? É dicir, os escravos que acababan de ser postos en liberdade e que en moitos casos eran máis escravos, non? Porque non tiñan nin para comer, non? É dicir, unha xojada aí da historia bastante cruel, pero esa xente inventou a música máis alucinante do mundo, porque do blues do Delta sae despois o blues eléctrico de Chicago, non? E dai sae o rock and roll, sae o rhythm and blues, o rock and roll e polo tanto a música que tocamos, non? É dicir, e por outro lado alucino tamén con Alan, bueno, as cousas que grabou Alan Lomax aquí en Galicia, non? Es que sei, os canteiros de Valdeorras, non, cantando esa canción de compañeriño. Non, é como cantaban os escravos do Delta Mississippi nas prisións, non? Nas que os metían os brancos, que dicir, hai unha conexión impresionante e ademais haina porque é o mismo tío o que os foi a gravar os negros e o que viu a gravar as pandereteiras e os canteiros aquí a Galicia, non? Que é Alan Lomax, o fillo de John Lomax, que foi o que empezou a gravar así coa esa etnomusicoloxía, non? A gravar cousas. E sobre todo fixo no Delta do Mississippi e en Galicia, curioso, non? Algúna cousa tamén por Italia, por aí, pero pouco máis. Tes, por ahora, por este tempo, tes algúns concertos? Sí, algo hai, sí. Estou con Labregos, sabes, os dixen antes, non? E en Lugo, na Candeloria, estamos o sábado ás 12, sí. O sábado ás 12 ou a 1, non recordo ben agora. E despois vou de xira polos países catalás, non? Que peligro. Sí, vou co Leo de Matamá, que é un proxecto, é unha das miñas personalidades, non? É un cantautor. Ahora, xa máis que cantautor, pois toca de todo, decir, teño unha batería que toco cos pés, non? O bombo é unha maleta, a caixa é unha matrícula de coche que topei un día tirada por aí, hai unha pandereta tamén, e despois toco, pois iso, instrumentos pequeniños como este, non? O cavaquiño, unha guitarra do Mississippi como as que facían os negros, non? Que collían unha caixa de puros e un pau e poñíanlle 3 cordas e iso co slide, xa tes unha guitarra, non? E bueno, cousas así, e iso vou a ir ao un festival de cantautores que hai en Barcelona, que se chama Barnasants e que é o 23 deste mes, un xoves. E despois aproveito e quedo por ali, teño un par de colegas que son cantautores aí por Valencia, vamos a tocar por Valencia e un pouco por aí polo que se chama os países cataláns, non? Que son os Valencia e Cataluña e tamén as Illas Baleares, a ver se salgo por ali tamén, que falan catalán todos por ali. Como nos dixeche antes, trouxeche outro instrumento? Trouxen o ukelele. Podernos tocar algo con el? Vamos a ver. Pros que súan e choran, un pranto cotidián de volvoretas, de lume e vento sobre os ollos nuos. Eu non quero arredar as miñas barbas de todos os que sofren neste mundo. E ti vives no mundo, Galicia, terra miña, 12 mágoa das Españas, deitada rente o mar, de camiño, deitada rente o mar. Eu creo que é moi grande, Me gustan as cousas pequenas, reivindico o pequeno. Lingua proletaria do meu povo,
Eu falo porque sí, porque quero, porque me peta, porque me sai de dentro. Lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gusta, me peta da magaña, porque me sai de dentro. Vamos. Esta é unha canción do Seca Afonso, unha especie de fado de Coimbra refeito que fala do que falaba antes, non? Unha homenaxe a esa etnia que para min é unha etnia irmá, que son os negros, non? Os sempre subalternos e que son os que fixeron a música máis alucinante do mundo. E neste caso para o barrio negro do Porto. Oh, o sol que vai nascendo, anda a ver o mar. Os meninos vão correndo, ver o sol chegar, ver o sol chegar. Meninos sem condição, irmão de todos os nus, tira os olhos no chão, vem ver a luz. Menino do mal trajar, um novo dia lá vai, só quem souber cantar virá também. Negro, bairro negro, bairro negro, onde não há pão, não há sossego. Oh, e o sol que vai nascendo anda a ver o mar. Os meninos vão correndo, ver o sol chegar, ver o sol chegar. Un aplauso. E a ti como che entrou estas ganas da música? Pois a música, non sei, eu era cando tiña así 16 anos tamén, unha cousa tipo bastante inquedo, non? O sea, interesábame moitas cousas, gustábame ler, gustábame o teatro, entón provei varias cousas, non? Intentei ser pintor, non? Incluso meus pais compráronme un maletín con todas as pinturas, aquí costara 20 e pico mil pesetas, o sea, era caro, pero non daba pé con bola. Pasaban por trás, eu tiña 16 anos ou así, pasaban por trás miñas rapaces de 8 anos e ríanse de min. Dixen, no, isto non é o meu e tal, e dixen a miña nai, mira, quero cambiar de rollo, agora quero aprender a tocar a guitarra. E dixen miña nai, sí, pois pájalo ti, non? Pásanos a todos. Efectivamente, entonces nada, tuve que coller os meus aforros e nada, para comprar unha guitarra barata e pagar o primeiro mes de clases para iso, non? E nada, así foi unha clases un ano e despois empecé nun bran que estaba aburridísimo, empecé a sacar cancións de oído. Acórdeme da emoción da primeira vez que a primeira canción que saquei de oído foi dos Beatles, se decía Anna Lover, non? Facía e eso, facerlo co guitarra foi unha emoción impresionante, non? Poder eu facer o que estaba sonando ali, non? Entón, a partir de aí empecé a sacar cancións do oído e foi o que me enganchou, non? Despois era libre, deixei de ir a clase, entón era tan divertido que botaba sin darme conta mellor 8 horas diarias tocando, non? E aí foi cando aprendín a tocar o que moito máis non evolucionei desde aquela época. Cal foi o teu primer concerto que sentiche? Pois primeiro concerto, primeira vez que subín a tocar foi en Santiago, que tocaba o meu profe de guitarra, un dos meus grandes mestres, non só cando me deu clase, sino despois, porque é un tipo moi curioso, un tío que fai versións de Silvio Rodríguez e de cantautores tamén, e é capaz de manter 2 días semanais en 2 sitios distintos de Santiago tocando todas as semanas, non? O sea, ten un repertorio impresionante, un musicazo,
E te aprendido moito del, e a primeira vez foi tamén así nun concerto del no Monte da Condesa, que era a residencia de estudantes por onde andábamos aí todos. Eu tiña 18 anos e nada, deixábase subir, non? Se querías tocar unha. Entón, eu atrevíme, subín, e xa a sensación foi intensa. É unha vez que o probas é moi difícil que non queres repetilo. E tocando, cal foi así a túa mellor sensación? Pois tive momentos moi felices, tocando. Tantos que non, xa che dixo, non podo contalos. Ten habido momentos de auténtico transporte, non? Cos labrejos teme pasado moito, non? De estar tocando e estar flipando, de que ben o estou pasando ahora mismo, sabes? Decir, estou noutro sitio, sabes? A música ten ese poder, non? De transportarnos, non? A un sitio que ainda non existe, pero que de repente parece posible, non? Cando tío pos en escena, non? Non se sabría decir unha vez, a verdade. Non sei, cando fui un telonero de Pla, todo foi moi guai, non? Porque Albert Pla é un dos meus referentes tamén e é un cantautor catalán, e eu escoitaba dende os camerins, non? Porque non podía velo, non podía baixar ao público, e foi unhas grandes lesións da miña vida escoitalo en directo sin poder velo, non? Porque entonces miraba como facía todo coa voz, non? E coa guitarra, como ia facendo para ir cantando cada verso, non? O ritmo que pedía, o feedback ao público. E, bueno, nin sequera dei eu ese concerto, non? pero sí foi un dos momentos máis flipantes que recordo de tocar e tal. E, bueno, depois hubo xente que pensaba que me pediu autógrafos confundíndome con Albert Pla, o sea, éramos parecidos daquela. E decíame unha xente, non sabía que ti eras gallego, tal, e eu, non, porque non son Albert Pla. E depois mandeinos po camerín a que lle pediran a eles os autógrafos. Para ti, nesa idade, aos 16 anos, así, cando empezases cos instrumentos a tocar e tal, que importaba che máis? Os estudos ou empezar unha vida como cantante? Eu sempre tiven, non é porque sexa profe tal, pero sempre tiven moi claro dos estudos, sempre. Dicir, máis que nada porque eu era tan bajonete que dixen, ostra, eu como non estudio morro de fame, sabes? Claro, entonces tiñalle moitísimo medo a non ser capaz de facer un traballo, non? E acabei a primeira carreira e tocoume traballar, se quería seguir en Santiago, traballei no Telepizza. E cando dixen, ostra, pero son capaz de traballar, sabes? Non o creía, porque na miña cabeza estaba metido que, buah, tío, tú estuda porque tú como traballador vas a pasar moita fame, non? O sea, traballando nun rollo que non sexa coa cabeza, non? Depois traballei moitas veces co corpo e tamén admiro moito a clase obreira, non? Síntome clase obreira, a pesar de bueno, de que se nos chama a veces profesionais liberais ou que queres, eu sempre me sentirei fillo de labrejos, de labrejas, fillo de obreiros e de obreiras, non? Miña nai é costureira, meu pai é fontaneiro, estou super orgulloso diso. Tes que dicir que o mellor público que tiveche aquí cando estuveche de profesor foi no auditorio. Non teño que mentir nada, para dicilo. Non penses que me custa moito traballo dicilo porque aquilo foi un festón impresionante. O sea, eu de verdade poucas veces recordo unha cousa así, Esa foi dos mellores momentos que recordo de tocar, pero xa non de instituto, sino de calquera lado. Somos boa xente. A verdade é que sí, darvos clases é outra cousa, pero non, tamén estuvo guai. Sobre todo, sabes, bueno, sempre vos lo dicía, non vos lo teño que repetir. Bueno, pois se queres despedirnos cunha canción. Pois veña, igual, non sei se queredes escoitar algunha, estou escollendo eu sempre. A ver, ao teu público que lle soe gustar máis? A de Rural Love. Pues esa. Bueno, está Rural Love, pero sei o que sei, non hai Soy tu perra. Non sei se vou facer unha sin instrumento ningún. Así parece que truxen 3 instrumentos. Esta é rapeada, bueno, máis que rapeada, é como se fose nunha manifestación, non? Ou algo así, decir, nunha manifestación donde estiveramos a favor de todo, non? Non estivemos en contra de nada. De feito, a canción chamase Sí a todo, e di así.
Meijas fora a René Hote Demo, fai ya fija, o capital a René Hote Demo, meijas fora, negra sombra, black and proud, e ti tranquilo que morreu a cajar, que tranquilo morreu cajando, peidos infernais pero malo será, non te preocupes que non hai mal que 100 anos dure, agora mismo non estamos moi alá, que saes outro día, meu compadre veu por casa e dis que dixo-me que si, non sei, non hai que ruse, que se dices que non era dos da cá. E por enquanto, aínda menos mal, e Dios mediante, Dios dirá. Maruxa, non chores, agora xa foi. Virgencita, que me quede como estoy. Como? Pois coma quen que non che dijo eu que non me gusta a min falar. Donde fueres, haz lo que vieres, na terra dos lobos, ou vea que o maeles, na terra dos ejos, o chosco e o rei, que todos los males sean estes, Galicia calidade, España va bien. Deus apreta, pero non afoja. Señor, dame paciencia, pero dame xa! Na boca pechada non entran as moscas. E teño pelos na lingua e afeito mos pa arriba e non gasto camisas de 11 varas, pero a ver as ailas, o caso é atopalas. Meijas fora nel de invisibilidad. Eu nin entro, nin ensayo, nin pincho, nin corto, nin subo, nin ballo, nin vivo, nin borro. Eu viña un recado, así que xa me vou. Yo no fuifo, ni sé quién fo. A mí que me registren. Non somos nadie. E parece-nos a nós que somos moito, verdad? Hoxe estamos aquí, mañán alá. E pasado non sabes onde. Que razón tes, chaval. Alejandro. Que hai? Que hai? Moito e moi mal repartido. Así que así a todo, nós, Ainda menos mal, Sí o qué? ¿Verdad que sí? Pues veña, sí a todo, que sí a todo, así que sí a todo, instalar, sí a todo, que sí a todo, así que sí a todo, continuar, siguiente, ignorar, siguiente, finalizar. Bueno, podemos ver que aparte de facer ben as canciones, pois tamén enganchas o público para... Pois alégrame, ode. De que sexa así porque esa é a forma de que veñan aos concertos. Mentre sexa así, ainda boa. Entón, cal va a ser o próximo concerto? Pois eso, o do 23 o próximo concerto aos Labrejos, a fin de semana que ven o sábado, esta fin de semana, en Lugo, as 11:01. Eu recomendo que vayades antes, ás 12, porque tamén toca ZR, que é unha das miñas bandas favoritas ahora mismo, tamén fan rap comprometido, non? E son unha pasada. É ZR, tal como sona con Z. O seguinte, pois iso, 23 en Barcelona, que pasa que vos queda un pouco atrasmán, non? Barcelona, pois... Pero bueno. Tens que facer un día por vir aquí a tocar o instituto. Eu cando que irades, sabes que non hai problema ningún. De feito, estou casi veño máis este ano co anterior. Polo Turonio. Pois xa sabedes, no concerto en Lugo hai que estar, Sí, hai. Pedise cartos aquí a secretaria e veña, fletamos un... Pois, bueno, gustounos moito a experiencia de falar contigo outra vez. Tanto eres moi bo de músico, tamén fostes de profesor, un aplauso se merece moi grande. Bueno, moitas gracias. Hasta sempre. Eu que me dixades vos iso, pois para min é o premio máis grande que hai. Eu quero agradecer a toda a xente do Turonio, pois iso, dende Merchi, da cafetería, ata todo o mundo e especialmente a, pois iso, a eses dous
eses dous tótems que tedes aí de profes, que son impresionantes. Santi Veloso é un dos meus referentes como normalizador, como profe, como todo. Bueno, tamén xefa de estudos, directora, todo o mundo neste sitio. Vos non o sabedes, porque non é o único instituto onde estivestes, pero eu que xa é o 22º instituto que andei, pois sí que vos podo dicir que tedes moita sorte de estudar aquí. Tamén, pola miña parte, moitas gracias por aquelas notas. Bueno, home, fuches ti que na sacou que mira que gallego falas, como non te vou poñer? Home. Bueno, pois hasta sempre. Veña, a vos, saúde. Un vento un vento vento norte, vento forte, un vento. Ensinareiche sin berros. O poeta é un mestre sin ira. Levareite ao meu reino onde te agarda a bandeira da esperanza. Non che mostrarei aquela triste, abatida sobre o mastro, solitaria baixo unha chuvia cincenta. Estou arrepentido de pensar que o máis brosmo e brutal dos homes non poida descalzarse para entrar no noso reino. A poesía é o gran milagre do mundo. Portas de ferro fechados, ten a casa do patrón, para non deixar entrar o vento da revolución. Ven, un vento vento forte.